poñamos que ese córtex prefrontal está tocado e aquí falamos de inmadurez, vale? Porque cando unha persoa non pode poñerse ao mando co seu córtex prefrontal das súas emocións, falamos de inmadurez. É o que lle pasa ás crianzas, é o que pasa na adolescencia pola poda neuronal. Faltalle unha fervedura para acabar de cocer o córtex prefrontal. Podemos falar en ditos e máis en linguaxe clínica, porque os ditos tamén eran isto. Era a coach, a túa veciña, Sención, era a túa coach, que che dicía faltalle unha fervedura no seu córtex prefrontal. Joder, alguén está collendo estes discursos e centrándose a dicir: quéresme dicir que eu, señora madura, que por suposto que me traballei, porque que as mulleres temos que traballarnos para empoderarnos, para non sei que, agora ven o coach a explicarme que teño que coller un home a medio facer. E dá igual que teña 30, 40, 50, 60, o tipo está a medio facer. E eu teño que crialo. Por que é isto?